O alcalde José Ramón Romero e o edil de obras Luís Ruiz visitaron o lugar de Brión, onde se realizan diversas obras de renovación de pavimentos e a mellora das redes de pluviais e saneamento. A actuación conta cun orzamento de preto dos 53.000 euros, financiados con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. Unha renovación de todo o pavimento, porque xa está moi desgastado do tempo que levaba feito, e algunhas canalizacións que tamén se levaron a cabo nos últimos anos acabaron por deixalo en malas condicións. Vais a renovar todo o pavimento e vais a aproveitar tamén para facer unha renovación das pluviales. Aquí temos os días de chuvia, hai problemas, cando a cantidad de agua é importante, as canalizacións non están todo ben que deberían para poder evacuar toda esa agua, e o que estamos facendo é facer unha nova canalización e aproveitando tamén, como digo, para un pavimento novo de todo o núcleo, non? A actuación enmárcase no plan deseñado polo Concello de Mellora dos Núcleos Rurais do municipio. Vai incluir este tipo de obras naqueles núcleos de población rural que realmente o necesiten, en pavimentación e tamén en pluviales, incluso en iluminación, non? Estamos detectando que hai núcleos de población en rural que siguen cas mismas iluminarias dos anos 80. Entonces, estamos estudiando núcleo por núcleo, vai nos a levar tempo, porque xa empezamos, pero vai nos levar tempo, e sacar partidas presupuestarias para actuar sobre o rural, porque tamén nos preocupa, non? O prazo de execución das obras é de 2 meses, aínda que dende o Concello confían en que poidan rematarse antes, coa chegada do bo tempo.